Como cada 8M, todos os concellos da nosa contorna tínguense demorado para conmemorar o Día Internacional das Mulleres. As diferentes actuacións e actos están encamiñados a alzar a voz a favor da igualdade e loitar contra o machismo. Na capital do Salnés, a lectura do manifesto tivo lugar na Praza de Rabella, asistindo á cita máis de 50 persoas. Como sempre, un ano máis, temos que reivindicar esa desigualdade que a día de hoxe seguimos sufrindo as mulleres con respecto aos homes, non? Falamos da diferencias salariais, dos teitos de cristal, a dificultade que teñen moitísimas mulleres para acceder a postos de dirección nas grandes empresas, a violencia de xénero. Polo tanto, como sempre, un ano máis, e como digo sempre, todos os días son 8 de marzo, pero hoxe especialmente reivindicar e seguir loitando por esa igualdade efectiva entre homes e mulleres. A encargada de ler o manifesto foi a xornalista de Radio Arousa, Monse García. O texto estivo encamiñado a loitar contra a discriminación laboral con mensaxe especial para o conflito polo novo convenio da Conserva. O manifesto basicamente vai incidir nas problemáticas laborais das mulleres e sobre todo neste caso en aqueles sectores moi feminizados que están a sufrir unha desigualdade con respecto aos homes. O caso do convenio da Conserva que levan semanas reivindicando e que dende logo pedimos insistentemente neste caso a tanto a sindicatos como a patronal para que cheguen a acordos, para que teñan un convenio colectivo que defenda os intereses das traballadoras, que é un sector claramente feminizado, como el moitísimos máis, servicio de atención ao fogar, hai moitísimas profesións que están moi feminizadas e por eso a desigualdade todavía é mellor salarial con respecto aos homes. Dende Vila García non se esqueceron da guerra de Ucraína e da difícil situación que está atravesando todo o país e quixeron estender este 8M a loita pola paz e a xustiza en todo o mundo. Hoxe é un día para reivindicar as injustizas contra as mulleres, pero tamén un día para reivindicar as injustizas contra todo o mundo, non? Neste caso, denunciando unha guerra injusta, como todas as guerras injustas, e que dende logo pedimos que tamén se pare canto antes, non? A Concelleira de Igualdade tamén matizou que, aínda que pouco a pouco se van dando pasos, os avances son moi lentos, e que non se debe baixar a garda para non retroceder, especialmente cando hai partidos e colectivos de extrema dereita que negan a violencia de xénero.